vento quixo parecerse ao humano e imitou a súa voz. A auga quixo parecerse ao humano e imitou a súa voz. Os animais quixeron parecerse aos humanos e imitaron a súa voz. As árbores quixeron parecerse aos humanos e roubaron a voz do vento, facéndoa cantar entre as follas.